aveva. Tenho a cabeça da minha irmã. Que passou? Sou a frata de Eva. A frata de Eva? Sim. Temos que avisar a papi. Cachicula, vai correndo a avisar a papi. Cachicula, tem por aqui. Como? A fruta de Eva. Non podemos perder un minuto. Vamos. Que pasou, meus fillos? Papi, a flauta de Eva soou. Fagamos un meigallo. Sí, eso, fagamos un meigallo. Xogar. Sí. Con quen divertirte? Maravilloso. Iso é genial. Que sorte tes. Isto sí que é un bo regalo de aniversario. Desexo que o teu irmán sexa moi boiño, inteligente e espabilado como ti és. Eu desexo que sexades moi felices xogando xuntos e que teñades moitas horas de diversión. Eva, non sexas máis mandona con el. Ainda que é pequeno, espabilará. Sé cariñosa, non o fagas rabiar moito, porque os irmáns pequenos son un pouco choromicas. E a miñima, poñes a chorar. Parabéns! Felicidades! Congratulacha! ¡Te aguardamos! ¡Vernos pronto en Galicia!